Boas, xente de ciencia. Pois efectivamente, como nos dicía Belén hai un momento, atopámonos ao pé da Torre de Hércules. E os preguntaredes, por que nos detemos aquí? Pois ben, se vos fixades, nesta zona hai unha transición entre dous tipos de comunidades vegetais. Por unha banda, temos un conxunto de ervas que poderíamos enmarcar no que habitualmente os botánicos chaman plantas ruderais, palabra que provén do termo latino ruderis e que significa escombro. Son aquelas plantas de crecemento rápido e ciclo vital curto adaptadas a ambientes moi alterados. Fixadevos que nos atopamos nunha zona de paso continuo de xente, con múltiples sendeiros e camiños. Boa parte destas plantas son tamén flora arbense, é dicir, vegetación que crece de xeito espontáneo en campos de cultivo. Por outra banda, temos tamén aquí os primeiros retallos de mato característico desta contorna, a matogueira atlántica, da que falaremos máis adiante polo miúdo, pero que saibades que esta formación vegetal é esencial para moitas especies de fauna e tamén de flora asociada.